Buenas tardes a todo o mundo, grazas por acudir a esta convocatoria que facemos para presentar este partido do vindeiro domingo ás 5 da tarde entre o Breogán e o Gran Canaria, o último partido do Breo no Pazo, e un partido que patrocina exclusivamente a Consellería do Mar, que agradecer pois a presenza do seu conselleiro, de Alfonso Villares aquí con nós, tamén da vicepresidenta primeira do Parlamento de Elena Candia, tamén artífice de que, bueno, desta colaboración que despois nos falará dela o conselleiro, pois un apoio máis, non? Fai unhas semanas estábamos presentando ese partido contra o Juventud, que era un partido patrocinado tamén exclusivamente pola Xunta a través da Axencia Galega de Turismo, e hoxe estamos aquí pois con este patrocinio do partido con Conselleiro do Mar, partido que xa patrocinaron alguna ocasión máis, tamén a Consellería. A verdade é que pois pola nosa parte pois intentar o apoio total ao Breo. Afortunadamente esta temporada está todo feito, a categoría salvada, quedan 2 partidos aínda, pero esperemos que se acabe ben, pero tamén creo que é un aporte económico importante para que xogadores como estos que nos acompañan hoxe, que Dragan Apic e Artur Kuruk, pois sigan o ano que ven e consigamos pois ter un equipo moi competitivo, manter a categoría sen atrancos como foi este ano, facer tamén unha boa temporada do ano que ven. Así que, máis alá deste partido, convidar os dos xogadores, se poden, a quedarse o ano que ven e seguir formando parte da familia do Breogán. A verdade é que foi unha temporada moi boa, ao principio con problemas, pero despois co acerto do mando dos representantes aquí presentes e todo o equipo do Breogán, Tito de Salva aquí a cabeza, pero coa presidenta Narciso tamén, pois creo que se fixo un traballo excelente. Os resultados están á vista, non? Así que, nada, noraboa a todos. Paso a palabra a Salva Arco, que vai presentar un pouco o partido, e rematará o conselleiro coa intervención. Así que, nada, moitas gracias. Muchas gracias, Javier. Boas tardes a todas e todos. Gracias por acompañarnos nun día tan significativo para o breoganismo e para Lugo. É unha honra para min, como director xeral do Club Baloncesto Breogán, dar a benvida institucional a esta colaboración co proxecto Galicia Sabe a Mar, promovido pola Consellería de Mar. Esta iniciativa non é só un patrocinio deportivo, é unha alianza que representa a identidade, territorio e o orgullo compartido. O Club Baloncesto Breogán é unha entidade que trascende o ámbito deportivo. Representamos a Lugo, a súa xente e tamén a Galicia entera. Cada partido no Pazo dos Deportes é unha expresión de compromiso coa nosa terra, co noso idioma, coa nosa cultura e a partir de agora tamén co noso mar. A campaña Galicia Sabe a Mar encaixa de forma natural cos valores que definen o noso club: calidade, sacrificio, tradición e ambición de futuro. Deporte e mar comparten a mesma esencia: traballo en equipo, disciplina e respecto pola nosa contorna. E esta colaboración permítenos poñer en valor, desde o deporte de élite, os produtos do mar galego, fontes de saúde, rendemento e riqueza para a nosa xente. Queremos agradecer de maneira especial a Consellería do Mar o seu apoio constante ao longo da tempada, así como a súa presencia institucional neste encontro tan simbólico. Agradecemos ao Conselleiro do Mar, Alfonso Villares, ao delegado territorial da Xunta de Lugo, Javier Arias, e a vicepresidenta primeira do Parlamento de Galicia, Elena Candia, a súa implicación activa con esta iniciativa. A súa presencia hoxe é mostra de que, cando se suman vontades entre administracións e o deportivo, o resultado é sempre maior. Este domingo, unha vez máis, Galicia xogará con nós e nós a representaremos co orgullo de sempre, porque o Breogán sabe a mar, sabe a esforzo colectivo e sabe a futuro. Moitas grazas a todos e todas, e forza Breo. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois moi boas tardes a todos. Bueno, pois creo que é un orgullo estar hoxe aquí con todos vós, cos meus compañeiros, co delegado territorial, con Javier, coa vicepresidenta primeira do Parlamento, Elena Candia, co Club Breogán, que ao fin e ao cabo a todos os aquí presentes eu creo que somos lucenses. Eu tamén son lucense, e incluso lucense que aquí parte da miña vida compartín aquí en Lugo, estudiando, e que evidentemente cando un vive en Lugo dase conta da importancia que ten unha institución como Breogán para todos os lucenses, non? Eu creo que trascende moito máis que en calquer outro lugar o baloncesto como aquí trascende en Lugo, é totalmente identificativo. E nós na Consellería do Mar temos un compromiso moi importante con o noso sector do mar. Por iso que esta é unha alianza positiva en todos os sentidos, que tamén, eso tamén é importante comentalo. Un compromiso porque realmente todo o sector do mar é tamén identificativo de Galicia, da nosa forma de ser, e temos que poñelo en valor.
ás veces se pon pois en interdito o consumo de certos produtos, de certos alimentos, e non podemos descuidar, en este caso, os nosos produtos do mar. Unha baixada de consumo que hai en estes anos, pois nós temos que reforzar como seña que a xente se comprometa e volva outra vez ao hábito de consumir produtos do mar. Alimentación de pescado e deporte eu creo que van da mao. Destacar ben todos os componentes nutritivos que ten o pescado, proteínas, vitaminas, minerales, destacando igual os ácidos grasos omega 3. Eu creo que unha alimentación en donde a base é o pescado, creo que é unha alimentación sana. Así aprendimos os gallegos desde sempre, e así, sobre todo, eu creo que tamén nos identifican como ser unha das rexións cunha esperanza de vida maior, e en parte pois, é fundamental polo consumo do pescado. Por iso que nosotros esta alianza eu creo que vai máis aló de todo unha promoción ou de todo a axudar ao baloncesto. Eu creo que é unha alianza positiva para os dous, e por eso que nosotros seguiremos afondando en este tipo de compromisos, este tipo de alianzas en donde realmente o deporte e o consumo de pescado vai da mão. Estamos tamén a facer dentro das nosas campañas moi parecidas, vinculadas con unhas food trucks que estamos a levar a distintos colexios, pero tamén a todos os eventos deportivos que hai en Galicia, distintos eventos deportivos, e hai nenos moito mellor, porque realmente o que nos interesa é fomentar o consumo do pescado nos nenos. Por eso que eu creo que mellor que Breogán. Un club de prestixio, un club que ademais, gracias aos seus xogadores, os aquí presentes, ao seu equipo directivo, ademais esta temporada temos a satisfacción de non pasar os apuros que pasamos na temporada pasada, pero eu creo que eso para todos nós é unha seña de identidade. Eu creo que xa cando foi o verán pasado, tivemos tamén cando foi o campeonato de verán, tamén estivemos axudándonos uns aos outros, porque tamén axudades a toda a xente do mar. Dadevos conta que todo o mundo do mar en Galicia, o 5% do PIB é vinculado ao mar, son 50.000 postos de traballos que están directamente e indirectamente relacionados co mar. Moitos dos nosos territorios, das nosas periferias, están vinculados ao sector do mar. Por lo tanto, eu creo que iso tamén é importante resaltalo. Por iso que en ese partido se me deu unha camiseta, non sei por qué, pero desde logo como a camiseta da Consellería do Mar, ali está, témola enmarcada nunha das salas da Consellería do Mar, non do Conselleiro da Consellería do Mar, para que se vexa a importancia que tamén ten a nosa alianza co Breogán. Por lo tanto, eu creo que ese compromiso tamén vai na línea da nosa campaña Galicia sabe amar, ese compromiso tamén Río, que tamén é o que promove o propio Breogán. Por lo tanto, creo que todos estamos intentando axudarnos a facer o posible para que a Galicia que sabe amar siga estando presente en todos nós, e que o Breogán siga tendo a forza que ten, unha forza que ademais eu creo que todos os lucenses nos sentimos máis que identificados. Moitísimas gracias por esa labor deportiva que estades a facer todos vós. Eu creo que eso a todos os lucenses nos enorgullece moitísimo, saber que hai unha xente atrás, un equipo directivo que está traballando sin cesar para facer que o nome de Lugo, o nome de Galicia siga presente a través do baloncesto, como non, a todos ao seu equipo de xogadores por esta gran campaña que fixeron, esperando véndonos para a seguinte campaña. E, bueno, eu creo que en ese sentido tamén darlle gracias aos meus compañeros, a Elena Candia, sobre todo, que sempre está mirando para que realmente o Breogán estea presente dentro da Consellería do Mar, como así é. Moitas gracias.